Estas son algunhas das pezas que podemos ver se visitamos a exposición que o escultor Francisco Pazos ten no seu espazo artístico de Covas, en Meaño. Precisamente este será o punto de partida dunha nova edición do Videa Fest que arranca este sábado. Ademais de coñecer a miña obra, coñecer o meu espacio onde traballo, e, bueno, eu estarei facendo visitas guiadas para responder a calquera pregunta que se me faga sobre o tema. Entón, para nós é un orgullo que un escultor do Concello de Meaño pois, que teña esta fama a nivel nacional e incluso internacional. Invítoos a todos a que veñan aquí, que vexan esta contorna a numerosas esculturas. E bota a andar este sábado con varias propostas en Meaño, un roteiro para visitar o Miradoiro de San Cibrao, obradoiros e visitas guiadas a este estudo. Completan a xornada iniciativas musicais e gastronómicas. Co viño e degustar e observar todas estas obras, todo este acervo cultural que temos aquí, unha pasada, non? Pois é un pouco dos obxectivos este. A de Meaño será a primeira de 5 paradas que nesta edición levan o Videa polas 4 provincias galegas. Nas sucesivas fins de semana haberá actividades en Fisterra, Sober, Punxín e Cambados. A clausura será precisamente en Castrelo, na Fundación Manolo Paz. Casi todos están en entornos rurais, fora de focos así de urbanos e que poñen en valor o seu territorio, non? A súa contorna. De feito, en Covas e Meaño, que Covas é unha tradición de viño e de furanchos maravillosa, e acabaremos en Castrelo, que é moi pertiño daqui, que é unha pasada, que tan xunto teñamos dos espacios tan maravillosos como a Fundación de Manolo Paz e este espacio de Centro de Arte Contemporáneo, non? Para cada unha destas xornadas do Videa Fest hai 150 prazas dispoñibles. As entradas xa se poden reservar por un prezo de 15 € na web do festival.